Moi ben. Moi bons días a todas e a todos. Estamos chegando ao seu remate unha semana especialmente intensa que termina con algunha cousa realmente interesante e que a súa vez é a antesala de unha semana que seguramente será igualmente intensa e que en todo caso vai a ser bastante extraordinaria nos tempos que corren. Onte mismo se presentaba o SEMUS, o Servicio de Emerxencia Social que se pon en marcha en colaboración coa Cruz Vermella e contando coa cofinanciación por parte da Diputación Provincial. Tamén hoxe mismo se abre o plazo, se publican hoxe as axudas para o comercio. Lembro que é unha convocatoria con 1.904.000 euros e con axudas que poden oscilar entre os 2.500 e os 5.500 euros por comercio, hasta o límite dese 1.904.000 euros. Mañán está previsto que se publique e, polo tanto, que a partir de pasado, a partir do luns, se abra o plazo de presentación de solicitudes das axudas para a hostelería, que tamén teñen un abano que vai desde os 2.000 euros hasta os 5.000 euros. E ao longo da semana que ven contamos con aprobar e publicar e abrir o plazo das axudas para cultura. Por lo tanto, en estas dúas primeiras operacións son 3.650.000 euros en axudas. Cando se incorpore cultura serán 4.200.000 e no conxunto do plan que se pon en marcha son 5.200.000 euros, dos que 1 millón é aportado pola Diputación Provincial e 4.200.000, un pouquinho máis do 80%, é aportado polo Concello de Santiago con cargo aos seus presupostos. Creo que podemos sentirnos legítimamente orgullosos de sacar unha convocatoria de axudas que é a máis ambiciosa das que conozo, alo menos en Galicia, e probablemente tamén a nivel de España, tanto en relación coa población do noso municipio como en relación co presuposto municipal. Por lo tanto, creo que iso pon en evidencia o compromiso do Concello de Santiago con estes sectores máis directamente afectados, económicos máis directamente afectados pola crisis, pon en valor ese compromiso e tamén o esforzo que se está a facer. En outro orden de cousas, dentro de uns minutos teremos a reunión da Comisión Especial de Peleteiro. Eu espero que a partir de aí poidamos dar un impulso xa decisivo a sacar adiante esa operación. Espero que haya o maior nivel de unanimidade que sea posible acadar en todos nós, entre todos nós. E isto tamén o facemos en perspectiva de unha semana que a partir do domingo se remata o peche perimetral, se remata o estado de alarma e se remata o toque de queda. Sin lugar a dudas, tamén se van a flexibilizar as condicións na hostelería, sobre todo. Isto, por un lado, vai a ser enormemente positivo, porque empezará a reactivarse os camiños de Santiago e o turismo en Santiago, que é unha necesidade económica moi importante, pero tamén vai a supoñer retos moi importantes. Eu espero que todos seamos conscientes e responsables do noso comportamento. O estado de alarma se acabou, pero o estado de emerxencia sanitaria continúa en vigor e, desde logo, a pandemia continúa entre nós. Por lo tanto, é evidente que non podemos nin debemos despistarnos do tempo que se achega. E aínda o porcentaxe de población vacinada
a pesar do esforzo que se está a facer, sigue sendo moi baixo. Estamos falando de apenas un 12% doblemente vacinado e de outro 20% con unha única vacina. O que quere decir que prácticamente temos un 70% da población sin ninguna. E, sobre todo, o sector que está sin ninguna é a población máis xove. Que quere decir con isto? Que é verdad que o risco de mortandad entre a población máis xove é moitísimo menor que entre a población de máis idade, pero non o risco de infección, nin tampouco o risco de consecuencias secundarias. Por lo tanto, a prudencia, a responsabilidade debe manterse. Non sei se hai preguntas sobre isto ou algún outro tema. Sí. Sobre o tema da comisión do Peleteiro, se pode dar algún detalle do que exactamente se vai facer hoxe? Non me parece correcto, toda vez que a comisión se vai reunir dentro dunha hora, e non me parece correcto falar dese tema. Todos conocemos o plantexamento global da operación e, desde logo, a partir de ahora, o que se ten que poñer en marcha é, desde o punto de vista administrativo, a operación para a obtención da autorización ambiental, que é, digamos, a fase previa á tramitación do plan. Do plan especial da zona de Peleteiro dentro do Plan Xeral de Ordenación Urbana. É dicir, a Operación Peleteiro se articula a través dun plan especial que temos que aprobar. Pregunta Paula da Cope. Tende desmadre canto as festas en pisos desde esta fin de semana. Como foi esta noite? Haberá reforzo policial ou vigilancia polas flexibilizacións para que se cumpran os novos horarios e que na madrugada non haxa reunións de non conviventes? Estamos facendo un servicio e un esforzo extraordinario desde o inicio desta pandemia, que lógicamente se vai a manter. O problema das reunións domiciliarias de non convivintes é un tema aínda máis difícil de controlar que o tema das festas. O tema das festas, hai un indicio externo das festas que é o ruido e hai como mínimo a identificación dunha persona responsable que é o responsable da vivenda. Saber se as persoas que están en un piso son convivintes ou non son convivintes é máis complicado, porque eso require unha autorización xudicial ou require a autorización dos residentes en esa vivenda. Por tanto, estamos en un escenario máis complexo. É dicir, cada vez máis a responsabilidade recae sobre cada un de nós e cada vez menos a responsabilidade ya podemos traspasar á administración pública ou ás forzas e corpos de seguridade. Non hai toque de queda, ou non vai haber toque de queda. Por lo tanto, se unha persona circula pola rúa, pois circula pola rúa. O que podrá comprobar con relativa facilidade os agentes de seguridade é se leva máscara ou non leva máscara. O comprobar, eu onte mesmo falaba co presidente desto, o comprobar se os que están dentro dunha vivenda son convivintes ou non, en boa medida e fundamentalmente vai a depender da propia responsabilidade dos que estén dentro da vivenda. A comprobación das forzas de seguridade será bastante limitada e en casos bastante excepcionales. Non podrá entrar na vivenda sin mandamento xudicial ou sin autorización dos residentes. E tampouco se podrá quedar na porta de cada vivenda esperando horas ou días a que salgan, salvo algún suposto moi excepcional
que isto se produza. Por lo tanto, é unha equivocación e é unha irresponsabilidade o pretender que teña que ser a administración pública a que se ocupe do que facemos cada un de nós. Cada vez é máis difícil, porque cada vez hai máis marxen de maniobra e, por tanto, cada vez é máis difícil que as forzas de seguridade podan controlar cada caso. Non hai peche perimetral, non hai toque de queda. Digamos que os elementos externos que lle permiten actuar as forzas de seguridade cada vez se complican máis. Por lo tanto, cada vez máis a responsabilidade debe recaer entre cada un de nós, que, por certo, é a situación normal. E cada vez máis as forzas de seguridade terán que actuar correxindo aquelas desviacións que sea posible acreditar e demostrar. Non sei se hai máis preguntas. Con cantos casos e con que incidencia afronta Santiago esta fin de semana na que remata o estado de alarma, e en xeral se pode facer unha valoración da situación da cidade? Bueno, a situación da cidade podemos decir que ahora mismo é francamente boa. Os datos que temos, non teño ahora mismo o dato de hoxe pola mañán, pero o dato que último que si teño, que a de o de onte estaba en torno aos 40 casos por 100.000 habitantes. Vou non dicir concretamente 41 casos por cada 100.000 habitantes. Bueno, tendo en conta que a media española está en 200, un pouco por enriba de 200, e a media galega no entorno de 100, é evidente que Santiago está en unha posición, en términos relativos, francamente favorable. Ese é o noso punto de partida. Vamos a ver cal é a evolución a partir de agora. Evidentemente vai haber mobilidade, van a vir persoas de Madrid, van a vir persoas de Portugal, porque xa non hai peche perimetral, van a vir persoas de outras comunidades autónomas, e iso nos vai a requerir que manteñamos un nivel de cuidado e un nivel de responsabilidade importante, hasta que non se acabe ese 70% da población vacinada. E volvo a repetir, estamos en un 12% con 2 vacinas, máis outro 20% con unha. É dicir, ahora mesmo o noso porcentaxe é prácticamente o inverso, é prácticamente un 70% sin vacinar. Hai un nivel de risco importante. E volvo a repetir, o porcentaxe de población que está sin vacinar basicamente son todos os menores de 50 anos, que ahora mesmo é, ademais, o sector que ten máis mobilidade, por lo tanto, que ten máis risco de contagiarse. E aínda que o seu risco de fallecimiento sea moi inferior ao da población maior de 70 anos, non quere decir que non teña efectos secundarios, e, desde logo, non quere decir que non se poida contagiar. Pregunta Paula da COPE, quere saber como afronta a súa vacinación de hoxe? Pois, con unha gran alegría. Levo meses esperando por ela, como todos os ciudadanos, e vou, pois, cando o Sergas me manda un código QR e me cita para hoxe as 2, pois ali estarei, encantado e ilusionado. Pregunta Rosa da Voz, aparte de chamar a prudencia e responsabilidade, como valora as medidas aprobadas ante o remate do estado de alarma? Os valoro con preocupación. Todos sabemos que estamos en un nivel de incertidumbre grande. O estado de alarma que tanto criticado foi por algúns, que, por certo, tantas dificultades tuvo para aprobarse, todos sabemos que nos daba unha cobertura legal clara para a adopción de determinadas medidas. A desaparición deste marco legal
aínda que existe outro marco legal que é o determinado polo decreto da Xunta que declara o estado de emerxencia sanitaria e polo decreto do Estado, é certo que introduce moitas incertezas tamén desde o punto de vista xurídico, moitas indeterminacións e que que por lo tanto foi obligado por encima de todo a responsabilidade personal e colectiva, porque moitas veces ao mellor el non é responsable, pero os que están ao lado si deben actuar responsablemente, e se ou algún non actúa responsablemente, deben chamarlle a atención ou deben requerir as forzas de seguridade para que actúen, porque as forzas de seguridade poden ter dificultades para entrar en un domicilio, pero os que están en ese domicilio xa están dentro, non teñen ninguna dificultad para actuar, para chamar as forzas de seguridade e para convertirse en testigos, se é necesario. Eu quería preguntarlle, porque hai concellos bastante próximos a Santiago, como por exemplo de Ames, que está aumentando bastante a incidencia. Sí. Non sei se ten algún tipo de preocupación porque se poda producir un efecto, de que pasa tamén en Santiago. Ames e Santiago compartimos un mesmo espacio. Eu xa dixe que sempre defendín e apoiei as medidas do Comité Clínico, aínda que non nos compartira. A única coa que expresei a miña non incomprensión foi cando se decretou o peche perimetral de Santiago con Ames, con Teo, porque eso é inviable. A mitad da población de Ames traballa en Santiago. A mitad non, o 80% de población de Ames ven a tomar cañas ou de compras a Santiago. E moitos de Santiago van a mertaminar. É imposible establecer unha fronteira entre Ames e Santiago, entre Teo e Santiago, entre Oroso e Santiago, ou entre Brión e Santiago. De feito, eu decía daquela que o peche perimetral tiña que haber sido o conxunto de todos, porque a población fai a vida en ese ámbito conxunto, para estudiar, para ir ao médico, para 20.000 cousas. Por lo tanto, entre Ames e Santiago non hai nin pode haber fronteiras. E claro, cando hai dificultades en algún veciño con estas circunstancias, pois como non nos vai preocupar a nós. É dicir, e en ese sentido, si é inevitable que algún nivel de afectación se produza e a gravedade ou non dese nivel de afectación dependerá da responsabilidade e do cuidado co que actuemos. Por iso, eu sigo chamando que se acabou o estado de alarma, pero non a necesidade de responsabilidade nin de ter cuidado. Esa a temos que manter intensificada, porque se acaba peche perimetral, se acaba toque de queda, se levantan moitas limitacións, esa ten que ser moito maior a partir do luz do que é hoxe. Porque o risco aumenta a partir do luz. Algo máis? Sí. En canto a que medidas sucesivas a que non reforzan as medidas de seguridade, se tedes algo pensado no concello, e aparte disso, como se amplían os aforos, veñen as festas da Ascensión, non sei se tedes previsto tomar alguna decisión neste sentido ou... Coas festas da Ascensión as decisións están tomadas en relación á convocatoria, en relación aos aforos. Xa se anunciou que se van facer na Plaza do Obradoiro, donde, ainda que sei que isto beneficia os das terrazas da Quintana, o obxectivo polo que se trasladan non é para beneficiar as terrazas das Quintana, que, bueno, nos alegramos e non temos ningún inconvinte de que eso se produza. Se ten a Plaza do Obradoiro porque temos máis distancia, porque é previsible, é posible ter maior aforo e porque é posible e fácil guardar mellor as condicións de seguridade. Por tanto, por iso se traslada ao Obradoiro,
por iso hai control de aforos, e trataremos de reforzar todas as medidas de seguridade que poidamos durante as festas. Estamos facendo un esforzo enorme no que estamos ao límite das nosas posibilidades e cando vexan a conta de horas extraordinarias do ano pasado, pois xa se darán conta de como se conseguiu este resultado con unha plantilla tan disminuída como ten Santiago. E que, por suposto, imos a manter ese esforzo porque sigue sendo necesario. O que ocorre é que os instrumentos de que dispón a policía disminuyen significativamente a partir deste domingo. Quería facer unha última pregunta, porque, esta semana reuniuse, todo o grupo municipal tamén a oposición con representantes da CIA polo tema do autobús, dos traballadores da liña de autobús, e non coñecemos, cal é a súa postura ou que opina ao respecto, porque parece ser que, sí que se comprometeu, o goberno municipal a tomar dar algún paso adiante, Nós temos unha preocupación polo mantenimento dos postos de traballo e especificamente dos condutores dos autobuses. Lóxicamente, no prego de condicións do novo concurso se vai a manter os postos de traballo para a prestación deste servicio. É verdad que temos aí un problema moi complicado derivado da actuación da propia empresa anterior que intentou e abriu o paso a intentar que se fixera unha especie de coladero no que a carón dos 7 condutores entraran outras persoas que desde o noso punto de vista non está xustificada nin a súa necesidade nin siquiera a lógica da súa incorporación. Entón, eso nos limita a todos significativamente. Tamén dixemos que a decisión corresponde á empresa. Senón, sería o Concello o que prestaría directamente o servicio. Cando o Concello toma a decisión de contratar externamente un servicio, entre outras razóns, para que da xestión das cuestións de personal se ocupen as empresas e non o propio Concello. Por tanto, vamos a intentar axudar en resolver un problema laboral, pero, desde logo, dentro dos límites, tanto do respeto á liberdade de negociación entre as dúas partes, entre empresas e traballadores, como de defensa do interés xeral dos veciños de Santiago. E, por tanto, iremos informando cando haya cousas das que informar ou das que creamos que o facilitar información non é contraproducente para os obxectivos que perseguimos. Non vou contestar máis preguntas sobre esta cuestión. Algo máis? Cortamos entonces.